José, pois hoxe acercámonos aquí, queremos agradecerche todos os anos que levas colaborando co Estradense, que sabemos que son un montón. Bueno, ao mesmo tempo queremos tamén desexarche unha feliz jubilación que ben merecida tes. Vale, pois moitas gracias por ese desexo de xubilación que tamén é o que estou deseando eu. Por outra parte, contribuir co Estradense pois foi sempre un placer. Sempre é algo que considerei que se debía facer, entre eso, outras moitas cousas, promocionar o deporte na estrada, pois non é só bo para o deporte, sino para sacar os chavales de sitios raros e que estén facendo algo que lles guste. Foi sempre un placer, de verdad que sí. O placer é noso. Bueno, José, eu non quero deixar pasar a oportunidade que estamos a punto de cumprir os 100 anos de agradecerte en nombre do club todo o que fuches tamén como directivo, non? Que estuveches máis de 20 anos aí, todos sabemos o que diches e moitísimas gracias por todo. Podo dicir que foi unha experiencia realmente agradable. Por moitos anos houve cousas moi bonitas ou algunha mala, pero realmente o cómputo de todo é unha experiencia agradable. Estar dirixindo o Estradense, foi unha etapa que disfrutamos. Eu e máis os que estaban comigo.